O carrexo das uvas facíase de dúas formas distintas. Era unha viña moi cerca da casa, pois se levaba en culeiros ou en cestas pa bodega, pero si era máis lonxe, había que leválas no carro das vacas ou dos bois en unhas tinas de madeira moi grandes e despois para lle facer o resto do proceso. Na vendima familiar tiñades algunha tradición para facer cando faciades a vendima, como cancións ou algunha comida especial? Sí que se cantaba, non moito porque se traballaba moito. E comida, eu recordo sempre o cocido. Igual se facían máis cousas, pero o cocido, eso era case que con toda a seguridade que o comíamos.